nos entregaban un libro novo, e o primeiro que iba a mirar era ver se tiña moitos santos, moitas fotografías, porque aquilo facía máis asequible á vista e bueno, pois en este caso tamén aparecen bastantes fotografías, 60 fotografías. Podían aparecer moitísimas máis, pero bueno, había que limitalo porque cuantas máis metera, máis páxinas había que meter e elevaba o coste da edición. Bueno, como vos digo, no libro se trata, ainda que brevemente, de recoller o que é o devenir histórico de Quereño desde a prehistoria hasta máis ou menos os nosos días. Solo me vou a fijar en 3 detalles porque non é moi corto, porque non vos vou a contar todo o que aparece no libro, entre outras cosas, porque senón xa non o leríais. Me parece interesante o feito que o primer quereñés con nome e apellidos que aparece ao longo da historia foi un tal Ruy Muñiz, un quereñés que estaba casado con Teresa Sancho e tiña dúas fillas. E iso aparece no libro, nun dos tumbos, no tumbo de San Pedro de Montes, e é a primeira referencia histórica e é no siglo XIII. Como seguramente Quereño xa existiría antes, pero a primeira referencia histórica é desa época. E como moi ben dice Isidro, o que non está escrito non existe. Entonces, si máis adiante aparecen outros documentos, os asimilaremos, pero de momento a primeira referencia histórica é do siglo XIII. Dentro da historia, outro momento decisivo é en 1873, finales do século XIX, que foi a chegada do ferrocarril a Valdeorras e a consiguiente construción da estación en Quereño. A construción da estación foi dunha gran importancia, porque eso nos colocou no mapa. Se non houbera sido pola estación, pois Quereño posiblemente sería igual que cualquier outro pobo, como sería Pumares, ou sería Covas, ou cualquier outro pobo do redor. Coa construción da estación, apareceron por Quereño familias, comerciantes que tiñan moita visión de futuro e que se instalaron aquí e que, en certa medida, cambiaron por completo a fisonomía do pobo. Así, chegaron familias como os carameses, os perniles, os de Regueiro, os de Víctor, os de Mayo, etc. E isto supuxo, como digo, un revulsivo para o pobo, porque montaron as súas tiendas e eran moitas as caballerías que todos os días tiñan a Quereño para levar comida para a súa familia, porque eran tiendas donde prácticamente había de todo. Podemos decir que aquí se abastecían pois de todo o necesario, prácticamente toda a cabreira que pasaba a barca e todos os povos do redor. Outro momento determinante tamén na historia será mediados do siglo XX, en 1955, coa chegada de Endesa e a posterior construción do embalse de Penarrubia e o canal e a central. Isto tamén revolucionou o pobo, porque xunto con aquelas empresas, Cachafeiro, MZV, Ausini, chegaron milleiros de obreiros, xunto que traían as súas familias, e que se instalaron no pobo para traballar nas obras. E Quereño non estaba urbanísticamente preparado para acoller tal cantidad de xente, de maneira que
nas casas do povo se instalaron moitas familias coas que vivían xa no povo. E isto supuxo un aumento grande da población. Así, nesta época, se fala de sastrerías, varias, de zapaterías, de barbeiros, de pescaderías, carnicerías, e hasta hubo un churreiro, unha churrería. O sea, que tiñamos unha amplia oferta para alimentar as necesidades daquela xente. Pero, bueno, isto foi moi efímero, porque cando remataron as obras, pois esta xente marchouse ca música a outra parte, acompañando a propia empresa a facer a seguinte obra que lle tocaba. E en fin, non todo no libro son datos e sesudas reflexións, tamén se recollen cousas un tanto anecdóticas, como, por exemplo, cando no ano 1934 Quereño xogou o equipo, o Club Arenas de Quereño, e xa figuraba con ese nome na prensa da época. Foi xogar a Cacabelos o trofeo da Segunda República, que, por certo, ganamos, ainda que aí houve un problema e a Copa Grande quedaron a Cacabelos e a nos deron a pequena. Pero, bueno, aí empezaron un pouco as nosas desgracias con respecto ao Magallanes. Outro feito tamén importante, e que eu o digo con moito orgullo, é que cando tocamos o tema da poboación, e desgraciadamente o feito de que Quereño, como a maioría dos povos da España vaciada, perde población, hoxe apenas chegamos a 100 habitantes. Pois, tendo en conta que tan digno é o traballo, o que vai a traballar a canteira, como que é un enxeñeiro, pois eu pensei, digo, joder, e por que non recoller os que hayan vivido en Quereño, ou están ligados a Quereño de alguma maneira, e que hayan sacado un título universitario. Por dúas razóns. Unha, polo mérito que tiveron que facer os estudiantes para sacar a carreira, e outra, polo sacrificio económico que tiveron que facer os seus pais para poderlo manter e que fora a estudiar. Eu esperaba, tiña o convencemento de que non serían máis de 20 ou 25. A miña sorpresa foi cando máis de 140 teñen un título universitario de carreira que fixeron que aí está, porque aí aparece con nomes e apellidos. Para min, evidentemente, este é un orgullo, como penso que é para todos, o saber que nun pobo tan pequeno se hayan formado e terminado os seus estudios tanta xente. E chegado a ese punto, quero pedir disculpas, perdón, aos interesados, porque houve erros, olvidos, en algúns casos trabuqueime en cuanto a apellidos. Eso é responsabilidade miña, ainda que nunca feito con ninguna intencionalidade. Se algún día hai a posibilidade de subsanar eses erros, por farei. Pero, mentras tanto, aí está, pedir perdón, e iso non quita que nos sintamos orgullosos de todos eses estudiantes. E xa casi para rematar, a medida que Quereño pedía población, non é que nos quedáramos casmados no bolsillo e non se pretendera buscar alicientes a outras situacións para salir un pouco deste
deste atraco onde estábamos metidos, e así os temos que recordar como Santiago Rivas fixo unha plantación de fresas no Chao, plantación que íbamos os nenos por a noite a axudar a collelas. Pepe Núñez, neste terreno onde estamos agora, fixo unha plantación de allos e que non viñamos. Porque, bueno, iniciativas houve moitas. Tinín, por exemplo, Agustín Blanco, puxo un traballo de cabras e ovellas que, bueno, en explotación, a pesar da oposición que encontraba en Xita, porque, claro, as ovellas cando salían, ou as cabras, facían as súas necesidades. E ela protestaba porque lle cagaba toda a calle donde vivía ela e tiña que barrelo para que estuveran limpas. Ou, por exemplo, cando Toño Cañón puxo comprou un montón de pitas porque dixeron que non tiñan colesterol. Hasta que se deu conta